As condicións ambientais que se rexistran estes días nas zonas da DO Rías Baixas son moi favorables para a aparición do mildeo nas vides. A combinación de altas temperaturas e humidade levou a Estación Fitopatolóxica do Oreiro a decretar o nivel máximo de alerta ante a posible aparición desta enfermidade. Estamos tendo un tempo de bochorno, de tormentas, entonces eso implica calor e humidade, que son condicións tremendamente favorables para esta enfermidade. Entón, o nivel de alerta ten que ser máximo, porque o risco é máximo. Para facerlle fronte a este fungo, os expertos aconsellan poñer o día os tratamentos fitosanitarios e garantir que a vide goce da máxima ventilación posible. Levando un plan de tratamentos fitosanitarios axeitado é moi importante, que para min é o máis importante en este ano, facendo labores culturales que son básicas e que son de sentido común, como é procurar que a viña teña a maior ventilación posible, pois se pode estar controlando ben o mildío. Pero caso é que para tallar o problema, primeiro hai que detectalo. Para iso sei que é fundamental ser exhaustivo na revisión dos viñedos, algo que na práctica é máis sinxelo do que pensan moitos viticultores. Non fai falta revisar hectáreas, con revisar as zonas a priori máis sensibles por a falta de ventilación é suficiente. Despois, que son viticultores destes que son, digamos, de fin de semana e que xa fai tempo que deron a última intervención, pois hai que ser, digamos, o mellor poden dar un tratamento por seguridade. A pesar das ameazas sanitarias para a vide, este tempo atípico tamén se traduciu nun bo desenvolvemento da uva. As perspectivas son boas. Ao principio parecía que iba a estar un pouco atrasada, pero coas chuvias e a boa temperatura dos últimos tempos, a verdade é que a uva medrou moito, entón digamos que está, en principio e en xeral, nunha situación moi boa. Di a previsión meteorolóxica que a medida que vai avanzando a semana, en concreto a partir do xoves, as chuvias e humidade irán desaparecendo, polo que os riscos para a vide irán se reducindo paseniñamente.